Benvidos, benvidas a Minutos Extra, un podcast da Diputación que poñemos en marcha donde con moitísima calma vamos a falar con persoas que son grandes, que fan que esta provincia sexa extraordinaria. E Minutos Extra, que se pode vincular a ese período que hai a punto de finalizar os partidos, donde son os máis vistos, donde hai máis tensión e donde entran en acción as grandes figuras. E hoxe temos unha grande figura da provincia, Javier Olleros. Toda unha referencia no mundo da cociña que non necesita presentación, pero eu sempre teño unha pregunta, Javi, e me sai de dentro que lle fago cando coñezo alguén, que non é o teu caso. E ti de quen ver sento? Bueno, primeiro estou encantado de vir aquí, de poder contarche de quen veño sendo. E, claro, eu son fillo de Isabel e de Pepe, dous traballadores aí incansables, neto de Joaquina Rica, que é importante tamén a figura de miña avoa, e irmán de Jorge Olleros. Eso é un pouquiño de onde veño e de quen veño sendo, sin... Bueno, vaya por diante o agradecemento infinito por estar aquí neste primeiro podcast que me fai especial ilusión que sexas ti, xa xo teño demostrado persoalmente, que saco un oco da axenda que ten, imagínense, e por suposto que sexas unha persoa que me sinto plenamente identificado e que te admiro a ti, a túa trayectoria e o teu equipo, porque ti sempre pos en valor o equipo que te acompaña no proxecto que comezou alá no ano 2009. Así que xa digo, grazas e benvido a esta Minutos Extra. Mira, cociñeiro de referencia, ti lembras etapas da infancia que determinaran o proxecto que tes hoxe, ao que te dedicaches? Guau, si teño recordos ao redor de, claro, meu pai cociñeiro, miña nai camarera, rodeado sempre de, pois, de ingredientes e de unha linguaxe sempre, pois, falando de cociñar ou de atender ou de servir, no fondo. Creo que recordos agora mesmo, cando era rapaz, teño recordos de ser un neno feliz, que creo que o pasei moi ben xogando no barrio. Creo que tiña esa época ou vivía nesa época de que as cousas se facían fora da casa, e teño recordos de ir con miña avoa a seca a coller birbirichos que lle axudaba. E mira, teño recordo de comer birbirichos crudos, ¿no? Que parece que culturalmente en Galicia non se comían as cousas crudas, era máis xaponés. Pois sí que teño recordos de sabores aí que teño na miña memoria, que veñen dese neno que, pois, con miña avó os berberechos, con meu pai unha salsa que facía, unha menier, que era unha salsa clásica suiza, non sei, recordos ao redor de un supermercado que tuveron meus pais tamén como unha tenda de autoservicio onde iba con meu pai que iba a comprar pochos, eu de tenreiros, non sei, teño eses recordos de que creo que bueno, cando fun crecendo, cando fun pois adentrándome no meu oficio e na miña profesión, seguían aí e bueno, e son parte tamén da historia que construye tamén Culler de Pau. Porque desa infancia tan vinculado ao bo produto que hai nas Rías Baixas, en particular no Grove, que sería a toma de contacto que terías con todos esos produtos. Ahora, ao mellor, cando estás cociñando algún desos, eres capaz ou te leva a esa infancia. E esa infancia, outra cuestión que teño curiosidade. Sí. Esa infancia que che marcou ou cal foi o barniz que te levou a desenvolver o proxecto Culler de Pau? A cociña é memoria, sin duda, e cociñar tamén, os teus rexistros e as túas ferramentas son a memoria, e a memoria da teu bagaxe, de comer, de traballar, e sobre todo deso, da infancia marca. Entón, eu teño sabores aí como moi
claros nesa memoria que me levaron a cociñar e que me levan a cociñar, que esa salinidade do grobe, no? Ese sabor aí do mexillón, ese cheiro a balumada, non sei, o vínculo co mar, teño metido dentro desa infancia. Ingredientes que bueno, que tamén estén presentes, pois sin duda, o mundo do mar. Creo que é o gran ingrediente que tuve metido pois na miña, tanto na miña memoria como na miña forma de cociñar. Non podo facer nada que non teña aí ningún plato que non teña un punto mariño e non sei, creo que todo isto é un camiñar tamén, é fundamental para cociñar, tirar destos rexistros, no? E tirar de un poquinho destes elementos que te fan, bueno, no fondo ser o que eres, nunca podes escapar do que eres, e a tua infancia, a tua nenez, esos sabores, esos recordos, esa memoria, é fundamental para entender o que un é. Infancia, cociña, pero ti tamén estabas chamado a ser outra cousa. Nada que ver ca cociña. Nada que ver, non? Eras un futbolista de primeira. Bueno, de primeira non sei eu. Eso eras un futbolista. Home, eu tamén lle daba ao fútbol, non a gran escala que lle dabas ti. Non hai nada que ver. En paso aos antecedentes. Contame eso do fútbol. Contoche, non que va, non era nada, era un pachangas, O que sí, gustábame moito o fútbol, o deporte, sempre o practiquei desde moi neno, e si era de chinorri así, de rapaciño, con 14, con 13, sí que xogaba ben, era fino, era aí desto, fun preseleccionado na selección de Pontevedra, tamén na galega, todo isto, pero non sei, convivín con esa ilusión durante moito tempo, pero bueno, fútbol que enchegan son 4, creo que doume moito, o fútbol doume coñecer media Galicia, se non enteira, en un montón de campos, desde campos de terra hasta poder xogar en campos así con máis potentes, e logo doume coñecer a moita xente, ter a capacidade de entender o esforzo que hai detrás dos entrenamentos, as disciplinas, e logo algo que, bueno, que creo que agora poño en práctica tamén e que me ensinou, que foi pois xogar en equipo. Eu traballo en equipo, entón creo que o fútbol doume ferramentas para poder facer agora un montón de cousas, pero non era moi bo. Despois deixino con 24 e teño 24 ou 25, non recordo, e tú que isto vaiche facer gracia, pero foi así. Fun a falar con un entrenador que tiña, que era Jacinto Barreiro, o mellor entrenador que tuéramos no Grove, estábamos en terceira. Jacinto Barreiro era un entrenador de didáctica, de tío como moi pousado, era mestre, entonces sabía explicar moi ben as cousas. Bueno, pues eu nunha pretemporada fun a falar con el para ver como iba a ser este ano, que como iba a contar comigo. Entonces empezou a dar demasiadas voltas. Bueno, que había un que ficharon de Pontevedra, outro do Celta, non sei donde, do Celta B, e que, bueno, este ano a ver si por o interior ou no medio va a ser un pouco máis difícil. Dou demasiadas voltas e quedeime cunha frase que me dixe, que me fixo decidir, que foi: pero bueno, Javier, tú eres un buen jugador de equipo. E cando te dicen algo así, es que vételo pensando. Vai non pensar. Exacto. Na porta de salida ou por de pronto, o banquillo te espera. E no banquillo estuve en toda esa temporada, e foi cando tomei a decisión de, xa tiña unha idade que tiña que tomar unha decisión un pouco máis seria, máis madura, e gracias a Jacinto Barreiro pois din o paso para dedicarme á cociña. Porque antes de dar ese paso, teus pais, seguramente que estabas aí centrado no fútbol, que adestramentos, partidos, en algún momento eles veron peligrar, oye, mira, que o noso pequeno se nos vai a ir, perdernos tempo no do fútbol, donde ao mellor chegará ou non, ou viron como algo enriquecedor, e mira, te apoyamos, Javi, sigue o fútbol, sin descuidar a parte da casa, que tiñades un restaurante familiar donde seguramente ali pasaban moitísimas horas, porque a restauración de fai X anos era un 24/7, un 24 horas os 7 días. Houbo aí os pais, te veches ese apoio,
ou... Eu sempre sentín o apoio de meus pais en todo o que fixen. Claro, puxeronme moitos límites e mostráronme pois o valor de ir asumindo responsabilidades e obrigas. Entón, pero sempre, se xogaba ao fútbol, sempre me apoyaron, sempre me axudaron. Se iba a estudar, sempre me exixiron que intentara salir para diante nos estudos. Aí non lle cumpli moito, pero se non estudo, traballo. E isto sí que meus pais foron un motor na miña vida en ese sentido de apoiar e de darme oportunidades, non? Igual as que eles non tiveron. E oportunidades, se non era que estudaba, pois o que tiña era que axudar na casa. Pero sí que me axudaron sempre e me apoiaron no deporte. Sabían que eso sempre era, sempre, nunca me apretaron, se non estudias non vas a xogar, ao contrario, se non lle quedaba outra. Bueno, ya a cociña lévala dentro. Sí, É unha ahora xa. evidencia, pero cal foi o feito ou cando se produciu ese paso de decir, mira, pois voume dedicar á cociña de xeito profesional e brilante? Isto foi un camiñar tamén. A veces non teño aí un clic que bueno, fume sentindo seguro e fun a base de, pois, de traballar con meu pai, de aprender oficio, de viaxar. Creo que viaxar foi clave para tomar certas decisións, porque claro, ese neno gamberrete e que non daba encaixado moitas veces donde o trataban de poñer, tuve os meus complexos e inseguridades de non pensar que iba a ser capaz de por mí mesmo pois ser responsable para facer un restaurante. Eu nunca pensei que iba a ser capaz de xestionar un restaurante con todo o que implica, pero a medida que me fun desprendendo da mochila esas inseguridades e complexos e demais, e sobre todo con moito traballo, pero con moita experiencia, con moito coñecemento e con moita complexidade detrás, sí que, bueno, non sei no momento que tuve o clic, pero un día dixen, claro, sempre cociñando con meu pai, dixen, pois igual teño que voar só. Aí como foi, creo que como un reto persoal tamén, non? E de desafío, de decir, bueno, pois ahora tócame, como xa ves que falo moito de meus pais, porque son importantes, tiña que salir un pouquiño dese, bueno, de todo ese entorno que te arroupa de tal maneira que dixen, pois vamos a intentalo. Unha vez que me metín dentro, tuve unhas cuantos sobresaltos de dicir, oh, madre, a ver se son capaz. E seguramente que estabas apercibido xa do que o que viviras na Claro. túa propia casa, no teu propio restaurante dos teus pais, o que che viñan advertindo eles en algún momento, porque a min pasoume. Meus pais me decían, oye, mira, chamaban pequeno, oye, pequeno, si pode ser, non te declines polo proxecto que temos aquí na casa. Fai outra cousa. A ti, pola dureza que implicaba a hostelería, en algún momento che dixeron, Javieriño, pensa ou ben, ou aquí tes un proxecto de vida? Non, ao contrario, dixeron, menos mal que vai a facer algo de proveito. Nunca sentín isto como claro que era duro e para meus países eses inicios foron durísimos para eles, pero creo que nunca sentín eu que con que fixera algo que me pudera desenrolar a vida e que pudera dedicarme con responsabilidade e con valores que me educaron, creo que nunca tuve este peso de ni meu pai decir aquí non te dediques a isto, ao contrario, creo que ahora está ben orgulloso de que, bueno, collera un pouco a súa profesión e o seu oficio e que, bueno, continuara, pero nunca notín Nunca notaches. que me apretaran, ao contrario. E na idade na que dixeches tomo esa decisión, con cantos anos tiñas máis? Isto xa tiña, con 28 empecín a pensalo e montei un restaurante con Amaranta aos 34. Pero sí xa aí cos 28 xa empecín a maduralo na miña cabeza, a buscar lugares, a intentar ver que cousas facían falta para montar un restaurante, porque claro, un é cociñeiro, eu xestionaba tortillas e tarteiras, e máis ou menos ben, pero cuidado cando tú asumes xa outro rol,
un rol pois con a empresa, coa xestión que implica, non só os costes, a xente coa que traballas, sino un poquinho a proposta, non era só cociñar, e iso quizás foi o que máis respeto e a vez ilusión me dou para como aprendizaxe, non? Decir, isto vou a ter que afianzalo de algún xeito, por eso tan importante cando falo desto, falar de Amaranta, que a outra pata de culler que quizás non se vexa tanto, pero quizás sin Amaranta ao lado en culler e arrancando o proxecto igual estábamos pechados agora. Por qué? Pois porque a xestión é fundamental. Contar os cartiños, o que gastas e o que entra e o que sale, a veces os cociñeiros nos emocionamos con facer o mellor plato e nos esquecemos do importante que é facer un presuposto, ter perspectiva, guardar sempre un pouquiño de pois de aforros para o que puido pasar. Creo que quizás isto foi o máis difícil para min, pero a sorte de, bueno, volverei a falar do equipo, e un equipo que é a miña parella maravillosa. Bueno, antes de pechar este primeiro bloque, vouche facer unha pregunta complicada e doada. Eu, ao mellor pode que neso que non sexa exemplo, ainda que sempre procuro, lle do propósito, chegou o fin de ano e dixen, o propósito por ano 2026 é tratar de, na parte de comidas, facer os seus horarios e comer comida sana. Máis do 50% das comidas pois é aquí no despacho, Sí. a correr, o que lle cada, pero algo mellorei. Que xantas ti no día a día? Non cho conto. Sino é moi difícil a veces, é moi difícil o ritmo que vamos, o comentábamos antes, Luís, que sempre vamos aí con bueno, sí, con necesidade de facer algo, pero sempre sin parar, non? Como coa lingua de fora. Entón, bueno, o meu oficio lévame a comer moi rápido moitas veces, demasiado rápido, con nervios polo medio, sin parar, e non te creas que no meu día a día como moi ben, e pola noite que cando chego a miña casa e topo un poquinho de tranquilidade, a veces vou ao recurso máis fácil, a veces miro por lados, estou solo allí, balín na cociña argañando, a veces miro para os lados que nadie me vexa, porque igual como un cacho de pan que igual me desmonto como cociñeiro, pero isto é cando vou a un ritmo trepidante e cando teño moita tensión e estrés, pero o tempo vale para ir ordeando estas cousas e cada vez vou tomándome o meu tempo para comer mellor. Hoxe, por exemplo, comín un guiso de carne con patacas que fai Marta, que é unha rapaza portuguesa maravillosa. Entonces comemos no restaurante e logo trato de e xa cada vez máis ordeado. Comer sempre á mesma hora? Sempre, isto si... Eso a que hora é? Rigor absoluto, ás 12:30. E logo que sí, cando teño tempo libre, tempo libre quero estar con calma comendo. Vou comer fora coa familia prácticamente os 2 días libres que temos. E necesito aí sí que trato de non ter presa e de comer con calma, que é o gran éxito da miña vida. Que sorte tes, poder facer con calma unha parte da comida é o que menos calma teño. Xa. Vou a seguir con o seu propósito, a ver si... Non é fácil, quer dizer, comer, facer de comer precisa de paciencia. No, facer aí xa, Javi, aí sí que... Aí sí xa non vamos gran cousa, a ver tamén outra cousa a facer propósito para mellorar. Pero parar sí que, eu enténdote, pero a veces ser consciente desto para decir que o que comes precisa de un pouquiño de tempo, non sei se é media hora ou unha hora, pero plantexalo, a voraxine xo está do sei. día a día, da igual, Eu da igual. estou che dando a receta que non cumplo comigo. Claro, no, si eu a parte teórica Bueno, rematamos este primer bloque e facemos unha pausa técnica. E unha vez que coñecemos algún dos segredos de Javi Olleros, de que o que xanta, como xanta, a que hora o fai, e a presentación fantástica que nos fixo, vamos a entrar un pouco en Culler de Pau, en Rías Baixas, na gastronomía, unha Rías Baixas que ten moitos templos da gastronomía, pero Culler de Pau é unha catedral. Por todo o que significa, e non só para os que disfrutamos
dese local, dese proxecto. Que significa para ti Culler de Pau? Pois bueno, primeiro é unha honra que poida ser un pequeno referente nas Rías Baixas e en esta terra. Unha honra, é un orgullo, é unha emoción bonita e para min é un proxecto de vida. E é un proxecto que foi eso, evolucionando un pouco, tropezando moito, equivocándose moito, aprendendo de todas esas equivocacións e demais, e logo que non me esquezo dunha cousa, Culler o resultado de donde vimos, no? Da construción dos nosos antepasados, dos que cociñaron antes, dos que nos deixaron o camiño ben lixeiro para poder Culler, dar un golpe enriba da mesa e mostrar que se pode facer unha cociña contemporánea desde a raíz, desde a aldea, desde o meu pobo querido e sí que creo que eso é Culler, un proxecto de vida para min a nivel personal, pero despois recollo testigo do bo facer e do bo comer da xente que cociñou antes. Creo que o Grove ten un gran prestixio a hora de comer. Xa che falei de meu pai, pero estaba o Crisol, estaba a Posada del Mar, estaba a Casa Pepe, quero dicir, nós vimos dai, é un pouco unha continuidade deses desa xeración que nos deixou facer o que facemos. O teu querido pobo, Mm. o Grove. No. Que é ser meco para ti? Que influencia ten a cociña meca en Culler? Tocas unha vena sensible. Aquí o meu pobo permíteme, bueno, eso, ter o sentido de pertencer a algo donde tamén teño que darlle, non só quitarlle. O Grove para min é o lugar donde quero estar, que non é pouco isto, é unha base maravillosa de operacións para poder ter tranquilidade na miña vida, é un pobo que me dá absolutamente todo, non por ese entorno maravilloso que temos, non que de entorno privilexiado, non donde está Culler, está pousado en un balcón en riba da ría da Arousa e rodeado de hortas no Enreboredo, no rural, pero sobre todo o Grove para min son as xentes e síntome moi cómodo no Grove, síntome querido, pero logo síntome que tamén e que Culler creo que o Grove sinte que é parte dese pobo, da idiosincrasia, da forma de vivir, de entender o mundo do mar, o mundo do campo. Non sei, non podría decir que estou enamorado de un pobo que me dá absolutamente todo. E volvo a repetir, as xentes moi traballadoras, moi talentosas, o Grove ten talento, ten moito traballo detrás e creo que ten unha idiosincrasia a hora de entender, bueno, que facer as cousas en conxunto, en comunidade, inda que a veces andamos todo o día ás pelexas, pero creo que forma parte de entenderse no fondo, pero creo que, non sei, que un pobo que a súa xente dame eso, todo o que necesito para estar cómodo e tranquilo en un lugar e lle debo moito Grove, creo. Entonces teño aí como esa necesidade de devolver. Eu vou coa bandeira do Grove a Xapón, a donde faga falta. É recíproco, Xa, sí que o Grove, sinto. o Grove se debe a ti tamén. Xa. É a parte das Rías Baixas, conformada por os 61 concellos da provincia, que nós, unha das campañas que fixemos de turismo o ano pasado, precisamente, con aí do turismo de interior, o que queremos é crear ese vínculo das Rías Baixas dos 61 concellos. Da igual onde vivan, que non sexa solo, non, as Rías Baixas. É solo o Grove, Sanxenxo, Pontevedra, Baiona, non, todo. Recordo Da cima ao fondo. Que o falamos Sí. e me pareceu brillante que de repente, no, porque sempre vamos a estar dicindo un do Grove, no, sempre vamos, pero cando falaste dos concellos que hai ao redor, de empezar a tirar o interior tamén, de empezar a visibilizar povos que forman parte das Rías Baixas, pero sobre todo que nos van a axudar tamén a compensar e a ter equilibrios. E ter ese sentimento de pertenza, es total, que é onde vamos es aí co das total. Rías Baixas. Pero volvendo á cociña, eu estou te vendo, soñarás de noite con moitos
pratos a realizar. Nese proceso creativo que realizarás ti e o teu equipo, que hai detrás de cada prato? Si, hai moitas cousas. Hai unha mezcla de experiencia, de coñecemento, de ilusións, de espontaneidade, de curiosidade, de intuicións, non sei se o dixen, creo que isto é clave, pero despois hai moito traballo, e hai eso, e hai moitos erros, hai moitas dúbidas tamén. Todo isto permíteche chegar a facerte preguntas e a un proceso creativo maravilloso que xa teño identificado, que hai unha parte que é a frustración. Tú sueñas, sí, tamén marcaba o gol, o mellor gol da historia, seguro, que nos meus soños, e intento soñar co mellor plato, co mellor menú que poda facer, pero a realidade é a que te pon no teu sitio. Entón, eu creo que hai un mix sobre todo curiosidade, e mirar as cousas con esa curiosidade permíteche facer platos. O 90%, o 95% dos platos que tú tes na cabeza ou que escribes non saen nunca. Entón, ao que hai unha parte de frustración que tes que entender como parte do proceso. E logo teño a sorte de convivir cun equipazo en Culler de xente nova, de xente que tamén aporta, porque un vai se dando conta que en isto da creatividade, tamén creo que a creatividade é el gran antídoto para o aburrimento en calquer profesión, e a creatividade non é só facer mellor plato, senón tamén buscar solucións, pero a hora de traballar en Culler para facer platos, para buscar que proposta podemos, ou que posta en escena, cada vez escoito máis a parte do equipo, e cada vez falan máis xente nova, porque tú vas pensando que tes a idea xenial xa, e vas facéndote maior e xa pensas que estou retorcido e penso que vou a buscar lo imposible. Se tú traballas isto coa xente coa que convives no restaurante, hai xente moi fresca, moi espontánea, moi viva, que ten esas ideas moito máis limpas. Entón, hai un intercambio aí chulo do que eles aportan, do que eu podo ter como baixo a miña experiencia, e logo, eso sí, se un ten este carácter de curiosidade no seu traballo, hai que ordealo e hai que planificalo, porque ao principio era un caos, veña, a facer platos e todo, e incluso te esquecías de técnicas que fixeras anos anteriores, e nos demos conta, isto foi moi rápido, en Culler, os 3 anos, de que tiñamos que ordear esa creatividade, buscar un espacio que nos permitira estar sentados e pensar, e logo, vou contar outro elemento que é clave que para a creatividade, que é a horta. A horta, aí chegaremos, ali iremos pois iso é un elemento clave para inspirarse e para poder ter recursos para facer platos, pero eso, ordealo é fundamental. Ver un poquinho con perspectiva todo o que se fixeron nestes últimos anos tamén te permiten, primeiro, non copiarte, que isto a veces pode pasar, e outra, ver que sempre hai un fío de personalidade e identidade que vai unindo cada proceso. Explícame iso do I máis de pau. Bueno, pois isto foi que precisábamos encaixonar xa toda esta cantidade de ideas e de proxectos que temos con moita xente e con outras disciplinas e con outros colaboradores. Entón precisábamos de algún xeito, isto costounos entendelo, porque parecía que, bueno, da investigación, da innovación, somos un restaurante, eu son cociñeiro, teño que deixalo moi claro, son especialista en facer tortillas ricas e caldeiradas. É que é o meu plato preferido, Home, non. Cuidado, a ver se... Con o sin cebola. Con o sin cebola. Dame igual. Da igual que este ben rica. Con vos somos. Esto non sei onde estaba ahora. De I máis de pau. Claro. Bueno, para nós era fundamental que todos estos proxectos, por eso decía o de clasificar, o de ordenarse a todo isto, foran para un bloque donde se pudera un caixón, donde pudéramos ir guardando esas ideas e donde pudéramos ir estimulando este carácter curioso que tiñamos. Entón, é un pouco, bueno, é unha pata máis de Culler que cando o restaurante vai crecendo hai diferentes sistemas. Ao principio, pois estaba a cociña, a sala e pouco máis. Bueno, pois agora xa temos a cociña, a sala,
a horta, un tallercito de probas de I+D, unha zona de fermentacións, quer dizer, bueno, cando xa hai máis sistemas organizados, precisan de orden e de ter espacios para isto. E I+D Pau é un pouco un caixón donde vamos guardando aí todas as ideas e que despois abrimos e as collemos as vellas e volvemos a facer cousas, un poquinho ese carácter curioso. E Culler de Pau, ano 2009, Mm. plena crisis. Que vértigo. Madre. Ou non. Sí, A veces os que afrontamos proxectos non sei de como todo saímos. calado, pero reunimos ou reunides condicións innatas que o vértigo o mellor por non sodes capaces de velo, donde sabes de antemán que vas a ligar os riscos que conleva desde o punto de vista patrimoniais, desde o punto de vista personal e demais. Pero aí, en plena crisis, lanzarse un proxecto destas características tamén representa o espírito emprendedor de Culler de Pau. Sin duda. En esa parte, ti como espello no que se miran a todos esos que están para emprender calquer tipo de proxecto de cociña e non de cociña. Cales serían, en base á experiencia que tiveches, cales serían esas cousas, esas tres cousas que lles dirías, oye, mira, en base á experiencia, a mí me funcionou isto? Pois mira, claro, dar consellos sería un temerario, pero sí é certo que tuve moitos aprendizaxes e un foi de dimensionar o proxecto en función do que podíamos asumir e de poñerte a veces no peor. O que vou, quer dicir, Culler naceu con unha cociña, con unha sala e con un parking que non chegaba para todos os coches. Quer dicir, con unha cociña que tuven que pelexala para non gastar máis do presuposto que tiña. Entón, con sentidiño, hai que estructurar os proxectos e que o proxecto te vai pedindo. Que quero dicir? Que, vale, bueno, pois imagínate, o parking ampliamos co tempo, pero cando o restaurante xa iba ganando en solidez e en solidez económica, sin duda, que nos esquecemos moitas veces desto de querer montar xa todo desde o principio e isto te pode facer tambalear. Eu creo que unha é isto, dimensionar o proxecto en función do que tú podas ir asumindo, incluso poñerte no peor para ver como pode salir de aí. Logo, hai unha clave que é la calidad e é irrenunciable, apostar pola calidade, e calidade non falo de caviar, ni de foie, sino da calidade do produto en si mesmo, da temporalidade, da estacionalidade. Creo que creer tamén no lugar onde estás tamén é importante, porque tamén che dá certa identidade e personalidade, e isto é para un negocio agora mesmo que todo tende a estandarizar un pouquiño, creo que é un gran valor. Entón eu creo que con estas ferramentas, e despois creer en ti, e creer en ti non é algo, ya me duermo e creo en mí. No, creer en ti é que bueno, que tomes decisións un pouco ponderadas, por suposto, ben consensuadas, que entendas que bueno, que salir mal pode estar dentro do proceso tamén e que eso nunca te impida. E outra, remangarse, non queda outra. Remangarse e a currar. É lo que hai, non hai moita máis fórmula, insistir. E o noso traballo é moito de eso, de ensayo, error, de estar aí como, bueno, pues, intentando buscar e encontrar. No de querer en ti, eu aplico, sempre o digo, cando falamos de proxectos no rural, o 40% das empresas da provincia están asentadas no rural. E o rural ten un potencial enorme. Absolutamente. Hai que creer nel. Todo aquel que cree nel pode emprender proxectos de calquer calado, podese propoñer en esa parte do emprendemento no rural, porque isto tamén é un proxecto vinculado ao rural, que é o bo e que é o malo. O bo, sin duda, é o lugar, é que isto é curioso, quero dicir, cando antes era o contrario, a aldea parecía que te iba a reducir. Culler de Pau, un restaurante contemporáneo, que trascendeu, que ten 2 estrelas, con 3 soles, con unha estrela verde, e está na aldea, Cuidado se é importante. Para mí isto é un orgullo e o levo por aí. Está claro que os oficios e os traballos de cada un os levan a emprender a veces donde hai máis posibilidades e tal. Pero estou moi orgulloso desto porque sempre tuve que pelexar un pouco cando contaba. Vou montar Culler en Reboredo.
Ai, non, meu filliño, aquí non. Quen che vai a vir aquí? Isto non che vai mirar a Madrid, vai mirar a... Isto escoitino, E tu en que ainda... Pero vou un pouco así, tú dimensionas en función de... Eu quería vir para o pobo, quería montar un proxecto de vida, pero tamén un negocio, por suposto, e... E E por que non donde eu creo que agora mesmo é un gran valor o rural. Creo que ten esa vida calma, ten esa vida tranquila, pero despois xa non estamos como antes, que era moi difícil todo. Ahora hai posibilidades, temos recursos de sobra para poder emprender no rural e creo que agora mesmo para venderse un pouco ao mundo, creo que se somos capaces de poñelo en ollos de contemporaneidade tamén, creo que o rural pura innovación agora mesmo, por diferente, por moitas historias que contar, hai que dotalo de ferramentas, hai que dotalo de innovación, eu cada vez vexo proxectos máis novos, moi conscientes de que no pequeniño tamén se pode, e logo hai que dotalo de calidad, por eso decía, non montín calquera cousa, le montín un proxecto de calidade, e creo que eso ao final, sexa onde sexa, pode levar xente a que ese proxecto arranque. Creo que non che contestín a pregunta que fixeste, que xa non me acordo, sí, pero... sí, perfectamente. Pois agora vou do rural. Mira, a cociña da política, se fora coñecida, contada, moitas veces a contamos, pero mellor non queres escoitada. Seguramente que a percepción que tiña a xente pois era outra. Aplicado ao teu caso, cal é o que hai detrás dos fogóns? Que está o éxito do colectivo, de todo o equipo que conformades, que é aplicable aos proxectos que a mellor hai que a mellor non, seguro, que hai na política. Que hai aí detrás que para todos os que estamos do outro lado da cociña non vemos, nin sentimos, nin percibimos? Hai moitas ilusións compartidas, moita responsabilidade, sin duda, é moi vivo o noso traballo e hai que estar atento a isto. Hai moito traballo en este sentido de intentar adaptarte ás cousas que che van vindo, ¿no? A como van cambiando os tempos, bueno, pensa que un restaurante traballa con persoas, para persoas, maneja tempos e temperaturas e traballa con produto perecedero que depende da estacionalidade, que depende dos pequenos produtores, dos produtores cos que traballan, das lonjas, do produto, da natureza. Ou entendes que isto é tan vivo e cambiante que te eleva a ter casi cada día un reto e un desafío diferente, ou se non é mellor que te dediques igual nunha factoría a darlle un botón durante X horas. Entón, que hai detrás do noso traballo? Hai... Como te explico isto, sin que se entenda? Hai un no parar, no fondo. Eu teño a sorte de que, bueno, do que o meu traballo se meteu dentro miña e se entrelaza a miña vida personal e profesional de forma maravillosa. Non cambiaría o meu medio de vida, pero tamén a miña paixón. Hai paixón e hai, pero eso, sobre todo hai moitas dúbidas e hai moitas, sempre hai como, e que pasará se este produto non me chega, e que pasará se este jefe nos deixa e que está traballando no restaurante, e que pasará se a un cliente non lle gusta, e que pasa se el tempo pasa e tú non te estás adaptando a esos tempos. Entón, bueno, isto o que te leva a estar continuamente pensando en xestionar e armonizar un pouco todo isto que depende de moitas cousas. Eu vou a vivir unha experiencia en Culler de Pau e desa experiencia vos que porcentaxe centrades na comida e que porcentaxe centrades na contorna, en todo o que ali ofrecedes? Si, isto non podía separar unha cousa da outra. Creo que a comida e a proposta da sala, que é importantísimo traballo que fai a xente da sala en Culler, creo que a proposta e os menús están moi redondos, pero creo que o contexto é fundamental. Entón, esta é unha pequena obsesión, levar un pouco todo da man, non levar todo de que o comensal sepa onde estás e cando está sentado na mesa, que esa comida sexa tamén a través desa gastronomía
parte do lugar, do paisaxe, de isto para min é moi importante, da cultura na que vivimos. Bueno, sabría dar, está claro, a xente ven a comer a culler de pau, non ven a comer conceptos, pero sí que para min importante, as ideas, os valores de culler, esa ría, non podo vivir sin ela e ese entorno rural, non sei que porcentaxe hai, volvo a repetir, a xente ven a comer, pero sí que para min é moi importante levar todo da man, non casi coa mesma Así que importancia. moi importante. Bueno, estivemos nos fogóns, acabamos de estar na sala, e hai unha parte exterior que tamén hai que coñecer, que é o referido á horta, pero antes vamos a facer unha pausa técnica. Rías Baixas. Este territorio extraordinario no que vivimos, conformado polos 61 concellos da provincia, que non me canso de repetilo. E aí podo comentar unha anécdota. Fai pouco máis, ou ainda non 3 anos, cando accedemos ao goberno, as campañas, había que definir as campañas de turismo para levar polas feiras internacionales, as que provocan pois que tantos visitantes o fagan, nos visiten ao longo do ano, con unhas premisas que a de descentralizar. Queremos que durante todo o ano estén aquí, os 365 días do ano, descentralizar, que veñan a todo o territorio. Non só... É a parte de sustentabilidade, que isto vamos a tocar un pouco todo de xeito rápido, pero chegou a facerse, había que facer, decidir a campaña do ano 25. Eu tiña claro que quería ser turismo interior. E unha vez tomada a decisión, feito o vídeo, que foron moitos meses de traballo, eu vía, porque era tamén o que se perseguía, que por primeira vez non iba a haber un solo metro de playa, de mar no vídeo. Contallo ti na presentación, que tamén por primeira vez decidimos que fose a presentación aquí a nosa xente, non en Fitur. Chega o día da presentación, a explicar a campaña, pos o vídeo, claro, imagínate os alcaldes e as alcaldesas do mar, non o dirían, pero, donde vai o mar? Donde van as miñas praias? Había que ver as caras. Pero creo que o explicamos moi ben, e houve un grado de comprensión e aceptación Es clave. por parte de todos esos concellos da costa, a implicación que tiveron nesa campaña, que además foi unha campaña moi premiada, onde tivemos premios por todo o mundo. O último xa, o colofón, foi en Cannes. Pero falando de Rías Baixas, Javier, ti pensas que aí xa hai un menú que está pechado ou que todavía pode levar unha volta? Bueno, creo que pechar non hai que pechar nunca as cousas, porque os tempos cambian, os ritmos cambian da xente tamén, e creo que ainda hai moitas cousas por facer, e creo que as Rías Baixas ten todo ese potencial, ten esa marca xa en riba, que o que permite é facer as cousas con, non sei, con máis seguridade, no? E coa forza de ter xa, pois eso, unha marca, de ter xa un nome que se pode levar polo mundo con toda esa forza. É un traballo feito xa. Cambiar a mirada tamén é importante. Mirar para o interior é fundamental, porque na costa, bueno, xa sempre a todos queren acercarse ao mar. Bueno, xa hai un traballo feito aí, xa están consolidados os povos turísticos e os povos que están aí na beira do mar, nesa costa, pero me parece brillante que se mire para dentro, para o interior, para compensar, para buscar os equilibrios e para revitalizar. Creo que eso xa darlle unha volta. No, creo que logo é importante ver un pouco, analizar como vai o mundo e ver por onde está tirando, e creo que agora mesmo nas Rías Baixas temos a gran oportunidade de ofrecer o que desexa moita xente, que é a natureza, que o bo vivir, que, bueno, esas historias aínda que hai por contar en todos esos povos que están vencellados a Rías Baixas. Non sei, creo que temos a gran oportunidade, e volvo un poquinho que falaba ao principio das cousas que antes igual nos acomplexaban un pouco máis, agora pode ser o noso gran tesouro, non?
E collerían máis culler de pau nas Rías Baixas? Ou eso sería Sin duda. elixidos? No, o vou facer e aparecerán seguro. Nós tivemos sorte tamén e hai un traballiño feito, por suposto, pero creo que culler de pau hai moitos agora e creo que habrá máis e mellores. Estou convencido desto. Por unha cousa, porque creo que hai obxectivos compartidos que están fora da proposta máis particular de cada proxecto, de cada restaurante, que é a excelencia e a calidade. Mira, eu convivo con dos restaurantes no meu pobo maravillosos que son Beiramar e Berto, que son de conceptos un pouco antítesis do que nos facemos, en proposta, non sei, pode ser máis moderna e eles poden ser máis tradicionais, chamalle, e aí onde está a convivencia maravillosa. Lévome moi ben con Berto e con Santi, moi ben, compartimos moitas cousas, clientes sobre todo, e logo compartimos un obxectivo similar, que os tres apostamos pola calidade. E iso é o que fai avanzar. E agora, tes un amigo, nunca te veu ver, e apareceu ali no Grove, sin contar. E resulta que lle tes que proporcionar que teña unha experiencia relacionada ca gastronomía nas Rías Baixas. Non pode ser no Grove, Sí, porque ali dalle un día fora do Grove. sí. Que deseño, que ruta lle farías ou que elementos introducirías para que tivera unha experiencia que lle permitira descubrir as Rías Baixas, que el tiña escoitado moito, que se come moi ben, sí, pero que lle reportarías? Que plus, que percorrido lle deseñarías? Guau, e que hai tanto boi por visitar que me vai a costar, pero o primeiro que lle diría foi que collera un pequeno barco e que vai a Ons a comer o polvo en Ons e aproveitar esa ruta maravillosa que hai aí polo mar que é fantástica. E logo, sin duda, Sanxenxo teño ao lado e creo que é un concello que ten moitas cousas e sobre todo xa tamén vamos a alonxarnos un pouquiño da praia, pode ir a comer un bo chuletón a Xesteira, que é un restaurante que dun rapaz que o está facendo moi ben e pois acabaría en Pontevedra, por suposto, dando unha volta pola cidade e comendo claro, despois tiña que parar en Casasolla, seguro, porque Casasolla é un referente e tería que parar aí seguro, e logo, pois igual ir a un mercado tamén, ir a un mercado sería chulo, pois ao mercado de Pontevedra, a visitar un poquinho esa parte da gastronomía, e logo Planazo, xa. acabaría sin duda nunha adega comendo, e iría dúas a Forjas do Salnés de Rodri, que é maravilloso, e de unha persona que tamén quero moito, que ten un pequeno furancho, que é de Albamar, que é o rapaz que fai un traballo a nai que ten ese pequeno furancho onde che fai unha tortilla, fai uns pementos fritos que está buenísimo, e creo que eso tamén forma parte da nosa gastronomía e da autenticidade sobre todo. Les tocaría os paus máis modernos e un poquinho máis, porque o mundo do viño tamén ten moito que contar, e Xurxo de Albamar me parece unha persoa cunha sensibilidade especial, cunha humildade única, e que están facendo un gran traballo. Entón, casi remataría a cea no furancho de Xurxo de Albamar. Pois mira, pois eu prometerlle percorrido porque coincide. Nós temos pola provincia, é un proxecto pioneiro que estamos executando ahora, donde collemos zona norte, zona centro e zona sur da provincia, puñemos en cada unha desas zonas unha food truck, donde leva os produtos que hai nas festas gastronómicas de interese turístico na provincia. Así que diría, mira, aquí tes estes días, porque van polos 61 concellos, tes a food truck aquí, e vas a degustar aqueles produtos que hai, e estou por ver
que o que provocaría era que repetiría. Ese día ibas a quedar con moi pouca cousa, pero despois seguramente que algunha das festas gastronómicas viría. Ese amigo, en base a esa experiencia que ti lle blindaches, chegou a noite, e oye, Javier, todo maravilloso, pero esta pregunta, o futuro de Rías Baixas que? El Hacia onde futuro, vai? sacar a boliña aquí Hacia sí. onde... Creo que vai cara a isto, vai cara a ser consciente do gran potencial de recursos naturais que temos, da cantidad de camiños que te levan a lugares máxicos. Creo que Rías Baixas, con todo ese potencial, eh, vai cara a ser máis moderno, donde hai máis innovación aplicada tamén ao sector do mar, do campo, da hostelería, do turismo, da gastronomía. Creo que non sei, e isto sacando a un pouco a adiviñar, pero creo que eu son moi optimista, porque xa noto proxectos, noto tamén as políticas que se fan para poder reverdecer e potenciar un montón de lugares que estaban pois esquecidos. Non sei, noto... Eu sempre, bueno, son optimista de naturaleza por naturaleza, pero creo que pode ser moi bons anos para as Rías Baixas. O futuro das Rías Baixas está por facer, por suposto, non somos parte de construir ese futuro, pero vexo con felicidade, sin duda. E xa para ir pechando este capítulo todo de teu, de Culler de Pau, a Horta, que é un lugar fascinante. Máxico. Aí que estás con proxectos co CSIC, ademais, o do Miño Corvo e outros proxectos que están despertando o interés. Contanos ou hasta onde podes chegar, non desvelas nada. Contase Que... todo, porque se o fan mellor terei que poñerme as pilas, pero sí que a horta foi porque un restaurante como noso monta unha horta. Cando, bueno, traballamos con produtores, seguimos traballando con eles ou incluso máis, pero a horta foi como un deber que tiñamos en Culler de formar parte de esa aldea na que estamos, que estaba rodeado de hortas, de campos de cultivo, e dixemos, bueno, pois cando puidéramos, cos 4 anos do restaurante, montamos a primeira horta. Para formar parte dese entorno con respeto e crecer tamén con ese compromiso que tiñamos. E foi a porta aberta ao futuro de Culler, sin duda. Unha, porque sentimos que formamos parte desa aldea con respeto, pero á vez agora temos 3.000 metros cuadrados, un invernadoiro, un pequeno laboratorio na natureza, nos fai ser diferentes tamén porque temos o ingrediente cerca, e tendo o ingrediente cerca tú é como aprendes e daste conta do coñecemento que hai aí detrás das plantas, ves como, bueno, faz unha proposta viva de temporada, porque, bueno, vai cambiando o clima e os cultivos vanse cambiando. Temos o diálogo co produtor moito máis cercano, máis de confianza, volvo ao coñecemento tamén, hai un intercambio de aprendizaxes, a cociña, a horta e a horta a cociña. Creo que a horta para Culler, primeiro, ahora é un elemento diferencial que nos dá singularidade e diferenciación, e logo un motor de innovación maravilloso. E logo, que eu vivo xusto en riba do restaurante, teño un entorno que nunca escoitín tantos paxariños, estou con tranquilidade ali cando teño o meu tempo para estar tranquilo, e estou na horta tamén, e nunca pensei que quitar ervas pois me iban a estar a conectar e a dar paciencia. Tamén che dixo ao principio, tú montas unha horta, isto suena moi bucólico, vou meter unha horta e isto xa vou a ser parte dela. Bueno, ao principio sempre digo, pero eu recordo as primeiras veces estresado que baixaba a horta e as plantas iban agachando e dicindo, onde vai este? Entón, coa horta sentimos a realidade de frente, non de decir os tempos que marca a natureza para cociñar, pero tamén sentimos que formamos parte de Reboredo, a aldea. Se che conto que había antes de que nós chegamos a Caonda, ahora cando chegamos, hai, pois eu creo que un compromiso de darlle ao lugar que lle estamos quitando tamén, e creo que, bueno, creo que
que a xente está contenta. E logo permítenos contar ese relato, no? Tú ves a un restaurante onde xa te enseñan un pouco a horta, fan un recorrido por ali, contamos onde están, ven diferentes cultivos, como traballamos e temos repartida a horta en proxectos de investigación onde nos dan sementes o CSIC, que é maravilloso porque combinamos a información do CSIC, as sementes que teñen protegidas e adaptadas, que para nós son ingredientes novas, e logo temos tamén o coñecemento o como pensa un agricultor. Entón, topamos o rigor da ciencia e o coñecemento do que está a pé de campo todos os días. Para nós eso é fascinante, porque o que nos enseñan é a entender os porqués que hai detrás da nosa cociña, que é coñecer o ingrediente, que é escoitar a quen sabe e que che explica un poquinho todo isto. O comensal, cando facemos este recorrido, pois ben xa máis suxestionado a hora de comer e todo está máis rico. Entón entende un pouco a proposta xa despois de visitar un pouco a horta. A horta. Bueno, pois, ca horta, pechamos unha parte. Porque ahora ven, Javi, o complicado. A ver que preguntas. O tes Rías Baixas. Son 10 preguntas. Bota. A ver se estou a altura. Tes alcume? Ou ao mellor de pequeno que... Como... a ver, miña avó era Joaquina Rica e meu avó era Ramón Omeco. Meu pai era de Ourense e non tiñan alcume ningún, e meus avós en parte de Ourense finaron moi pronto. Pero eu, como tiña o apelido era Olleros, non era moi común, pois xa me quedou así, Olleros. Che pregunto porque o meu alcume é lugués. Xa... Son Luís López Dieguez e todo o mundo me coñece como lugués, que non teño nada que ver con Lugo. Simplemente que é unha aldea ali que está... E pregunteime algunha vez, Sí, non teño nada que ver con Lugo. Son dun concello da provincia de Pontevedra, pero no seu día alguén que foi mocear ali as terras dos concellos limítrofes de Lugo e veu pa aquí, pa a zona de Pontevedra e a casa de Lugués. Por eso che preguntaba o del Cume. Segunda pregunta. Bota. Cal é o lugar preferido nas Rías Baixas para perderse? Guau, non podo decir outro. O meu pobo. Lo siento. Vou a tirar da terra, pero é así. Non podo... O Grove ten tantos lugares máxicos na súa contorna que é un paraíso. Incluso en pleno agosto, cando estamos aí como moita intensidade a ferver eso, hai lugares onde estás ti só e onde non hai ruido. Eu pérdome no meu pobo, que é onde desarrollo a miña vida. Manda carallo. Un libro. Un libro. Mira, hai un libro que me marcou desde rapaz que se chama Memorias dun neno labrego, que me gusta moito, da historia do Balbino, dun neno da aldea, non? E con esas reflexións, esas, non sei, é un neno que me marcou, un libro que me marcou desde rapaz. Eu sempre dixen e me chamaba que eu era un Balbino. Oye, xa coincidencias, Porque Xosé Neira Vilas, sí, que foi un referente a ese libro, pois que me sinto moi identificado, A última serie ou peli que viches? Non vexo moitas series porque non son capaz de darlle continuidade. A última foi Adolescente por intentar vela con meu fillo adolescente e me impactou. E a última peli que lle din tempo porque precisaba, pois foi Sirat. E porque a veces eso, escoitaba moito da película, moito, e as irá por todas partes, pero necesitei vela con que pasara moito tempo e me impactou tamén Siraz, gustoume moito. Refrán favorito? Ai, nunca lle fagas a ninguén o que non che gustaría que che fagan a ti. Un ingrediente? Un ingrediente... El amor, iba a ser poético. Non eso. Un ingrediente, sin duda, o mexilón. Poño en deber a Diputación. Non te cortes, Sí. Non te cortes. Hai que salir ás rúas. Fundamental, hai que ir ao campo e ao mar. Recomenda outro chef de Rías Baixas? Vou tirar tamén de amor propio. José Olleros Pérez, o gran chef que é meu pai, que é cociñeiro. Como sería o menú Rías Baixas? Donde se entrelazan o mundo vegetal e o mundo do mar de unha forma armoniosa e maravillosa. Volve á bola?
Como serán as Rías Baixas dentro de 10 anos? Creo que é un lugar diferente que te pode acoller para que vivas durante todo o ano. Javier Olleros o decía ao principio que é unha referencia para nós, para os pontevedreses. O fala desde a Diputación, que é a casa de todos os veciños e veciñas da provincia de Pontevedra, case 1 millón de persoas, que te estamos moi agradecidos por participar neste primeiro podcast Minutos Extras da Diputación. E agora queremos que deixes aquí unha huella. Chimos a propoñer que fagas unha asignatura aquí ao estilo... Vou lixeiro, o que vos aquí mandar. Gracias a vos por permitirme poder contar desta forma tan natural e bonita o que é a miña vida e parte de Cullar. Moitas gracias. Así que vos... Aí tes, cuidado que a responsabilidade. Ala vai, asignatura. Como se explica esa asignatura? Olleros. A ver, a O... Mira, a O, a L, e despois hai unha parte do caos no que vivo maravillosa que representa a miña firma. Que guai. Gracias a ti. Bueno, deste xeito rematamos este primeiro podcast que tira continuidade, pero que foi un luxo poder empezar con unha persona como Javi Olleros. Gracias. Ole, gracias a vos. Hasta a próxima. A máquina.